Bueno, entón, botamos cunha man vai ser complicado, a ver se non fago un estropicio. Botamos nada, un pouquiño de pasta térmica, un grano de arroz, vale? Xusto no medio, vale? Probablemente sexa pouco, pero esta hora de facer presión e colocamos o disipador. Vale. Unha vez colocado o disipador, primeiro vai esa patilla de aí, enganchamos esa patilla e ahora vai a outra. Hacemos clic, listo. E comprobamos que isto quedou recio, perfecto. Quedou aí perfectamente enganchado e aí perfectamente enganchado. Listo, solo faltaría a conexión. E listo.